Estamos diante da Consellería de Sanidade porque a atención primaria está nunha situación límite, xa non se pode máis, o persoal que traballa na sanidade non pode soportar máis que a Consellería continúe sin tomar medidas reais e que se perciban na atención á poboación. Esta folga está convocada para todas as categorías da atención primaria, porque os problemas que afectan á atención primaria non son só para unha categoría, afectan a todas e a solución pasa por todas. Temos un problema serio co persoal médico, pero tamén co persoal de enfermería, co persoal administrativo, temos un problema nos centros de saúde e temos un problema nos PACs. Isto é xeral para toda a atención primaria. Vimos advertindo desde hai moitos meses o deterioro da atención primaria, pero isto xa naceu xa hai moitos anos e a Consellería en ningún momento, nin anterior nin esta, tomou medidas reais que mellorasen a situación e que de verdad fixeran que a atención primaria, que é a porta de entrada ao sistema, esté nas condicións que merece estar, sobre todo pola poboación. Necesitamos medidas urxentes para mellorar as condicións de traballo e, polo tanto, as condicións nas que se atende ás persoas.